con Roberto, que nos acompaña hoxe, Roberto Corto, que é horticultor non profesional. Non profesional. Non profesional, pero que consigue ter pois 50 variedades de tomates, ainda que ten na súa sementeira moitas especies máis, e temos estes luxos, estas xoias. Claro, Pois, primeiro, o primeiro que profesional. cuidado con ele. Qué maravilla, ¿no? Digo, ¿Qué tal, Roberto? O primeiro que podemos entender é que, claro, nós entendemos que hai tomates un pouco xa da terra, que están feitos a Galicia dende hai moitos anos. Sí, aparte do negro de Santiago tan coñecido, tamén temos o azul de Santiago, é un... Ajá. Pero calquera variedade de tomate de todo o mundo se pode dar ben en Galicia. É cuestión de probar. Vale. Se saben tomates, porque poden ser de calquera parte do mundo, efectivamente. Aquí hai de Estados Unidos, de Polonia, de Hungría, e algún máis, e de Alemania tamén hai por aí algún. Estes que están aquí todos teñen pinta de tomate caro, ¿no? Porque Bueno, que igual caro- non o son, caro que igual depende. non o son, pero cal sería o máis caro de todos os que están aquí, O de máis todas caro, estas sí. variedades? Sen dúbida este que é o amela, o que falamos antes, o tomate japonés. Este xaponés, Sí, que terso. Sí, unha vez que está ben maduro sabe moi afrutado. Decías, non, que máis que sabor a tomate, que ten como sabor a outro Sí, tipo de froita. como unha froita, a ningún en concreto, pero un sabor afrutado. Toma. Podemos ver como é por dentro? Vamos cortarlo que aí, queres non? probalo, Eu podes quero probar. probar, por suposto. Veña, vámoslo cortar e ver. Como dices que se chamaba? Decías que era caro. Canto pode ir o kilo este Amela. tomate? Ese no mercado pode superar os 30 euros, eh? Oh. Se consigues un sitio onde cho vende. Claro, porque o difícil é atopalo. Sí, non é fácil, non é fácil. Entendemos que hai xente, sobre todo hostaleiros, que che piden o mellor estas variedades, non? Bueno, ese en concreto foi un hosteleiro, sí, pero en xeral piden un pouco de todo. Cada un gusta unha cosa diferente. Quero probar? Sí, unha preguntiña, porque se eu teño unha pequena horta na casa, un pouco desatendida últimamente, pero voltarei. Entón, se eu quero plantar este tipo de tomates, tendo un tomate, podo quitar a semente claro, e plantalo por suposto. directamente? Bueno, directamente non, mellor seca a semente e guardala correctamente para a tempada. Ajá. Pois a min sabame a tomate. A tomate moi bo, moi rico. Pero sabame a tomate. A tomate de verdade. Aí falta un poquinho de madurez todavía. Vale, pero para que colle ese sabor máis afrutado. Sí, sí, sí. Sí que é certo que ten un sabor moi afrutado, porque claro, o tomate é unha froita, non? Que é algo Fruta que... de hortaliza, a Claro, que eternadura. normalmente non... Pero unha froita, que rico. Agora que todos temos, bueno, a maioría, temos esa sorte en Galicia, non? Que se non temos nosa horta na casa, pois sempre algún veciño, algún familiar que presume do seu cultivo e nos trae tomates, a todos nos encanta. Primeira pregunta, o tomate que temos na casa hai que deixalo na neveira ou fora? Eso supoño que sea para gustos. Se está moito tempo na nevera, tens que deixar depois un poquinho fora para que colle outra vez o sabor. Se está frío, como outros alimentos que non saben tan intensos, quizáis. É dicir, hai que temperalo, non? E non son un chef, pero eu penso que sí. Vale? E para que aguante máis tempo, e metelo na neveira, non? Sí, É o que claro, dis, sí, porque hai antes de variedades que se cociñar. poñen moi blandas enseguida, outras que aguantan máis fora, que son... Mira, máis este duras. que ten así... Porque Ese cando un pensa alemán. nun tomate, que pensa? Pois algo tirando a redondo, non? Este que é así como máis É alongado... unha que- variedade alemana, Alemana. estilo pera. Que a caracteriza? Para que podemos usar este tomate, por exemplo? Pois, para que queres, normalmente os tomates pera suelen usar máis para as salsas. Pero bueno, para consumir está perfectamente. Para facer unha salsa de tomate, Sí, sí, sí. Mira O vindo que- isto podes facer unha salsa de tomate verde, amarela. Oes, e ti tes algún preferido? Eu. A hora de comelo, A hora de comelo, non todos, que eu son comedor en xeral de todo, pero Vale. pero gústame, eu teño moito cariño a este, que é por onde empezou todo. Por este? O naranja de Bélgica, ese teño moito cariño. E depois gústame moito este ano, o Gourmason, gústame moito este, que o cortalo ten unha veta roja. A ver. Proba aí, se queres. como corto? Olón, ese é olón, eu creo que Así, ese é olongo, olón, sí. sí. Home, espectacular este Porque tomate. dices máis de 50 variedades. Sí, pero no mundo existen centos de variedades. Ah, bueno, Hai que ter en conta ti tes case a metade. Bueno, Son hai que ter en moitas. conta que cada mezcla Oh. de tomate, cada polinización que se poda cruzar, Xa é demos, unha como variedade decías, nova. Que esa fermoso. beta vermella. Claro, así está no seu punto exacto de maduración. Ese sí, E mira, non Para ensalada. llevemos... ou así mismamente. Non llevemos semente así a No, hai primeira algúns que vista. teñen máis, outros que teñen menos. Sí, non sí, son xa todos que este iguais. ten menos. Bueno, pues toca probar este tomate. Dai aí. Claro, porque ti aceptas encargas ou pedidos, como En como os principio, o distribúes? destinatario de este tipo de tomate é a hostelería. A hostelería de Santiago, principalmente. O sea, que eu non podo mercarte Bueno, tomates. terías que ir a algún restaurante a probarlo primeiro. Bueno, pues non está mal, non estaría mal.
Que cousa rica, eh? Está rico? Non sei por que non temos costume de comer os tomates así como se fuera unha froita. Eu fago na casa, sobre todo cando son os tomates de verdade, toma. Está ben rico, ten menos sabor que outro. Así se Son diferentes. Me aliñaron, nada. refrescante. Aquí vemos a semente, que decías antes que non se vía. Hai uns que teñen máis Ah, e que outros menos. Qué diferencia este sabor do anterior que probamos, Quizás claro. os cherries son os que teñen máis sabor, porque aguantan moito máis, ten a piel máis dura. Máis concentrado, non? Sí, Todo. sí, sí, entonces aguanta moitísimo máis na Falas da planta. pel, perdón, falas da pel. Ti es partidario de pelar o tomate ou comelo así? Mira porque se está rindo. Eu como así, pero hai gustos para todo, pero eu como con pel. Pero para que vas pelar o tomate? Home, para facer unha... Bueno. Mellor para facer un preve, para facer unha salsa, sí que se soe... Sí, claro, con pera, Que ademais é salsa. algo Sí, ¿no? complicado, sempre, quitarlle a tono un Sí, tomate. iso é certo. Din algo de hervilo un anaquiño. Non escoitastes nunca para- isto? Para pelalo máis fácil. Sí, creo que sí, que é unha das técnicas. Unha das técnicas, sí. Bueno, a mí Roberto, gustame de todos xeitos. Parabéns por eses tomates, eu entendo que esa primeira persoa que chegou e que digamos, te descubriu este mundo agora estará ben orgullosa e lle pasarás tamén parte da colleita, non? Sí, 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 intercambiamos o que faga falta. Pois, é verdade que aquí sabemos moito de cultivar tomates, pero, dende logo, eu entendo que é a túa paixón, non? Sí, actualmente sí. E podemos aprender moito de Roberto e eu entendo que se poderán poñer en contacto contigo nas redes Sí, sociais sí, no e todo. Instagram sí. Pois é unha maravilla. Na horta das cores. Xa che pedirei consello, porque estes tomates están Pois sí. ben ricos. Pois nada, ti pregunto que A min non me ensaen tan ben, aínda. Cando Cuestión de planto, tempo, non me esa sae. insistir, Claro, cuestión de sí, tempo. sí, non, farino.